Project Punk The World en 60 segundos. Vale, este disco está guapísimo, foi ouro, está producido por Craig Mack e Easy Movie e hai cousas chulas detrás deste disco. O primeiro, realmente este é o primeiro artista que saca unha canción en Bad Boy Records, que se non recordo mal é Flavor in Your Ear, que creo que é de feito o primeiro que sae como vídeo deste artista é o remix que sae Notorious, que sae Busta Rhymes, creo que Rampage, é producido por Easy Movie. Vale, o disco sae, saca outro disco e desaparece. Bueno, pois resulta que o tío se foi a unha secta en Carolina do Sur, me parece. E bueno, pois onte lendo para este vídeo me enterei de que falecera. E parece ser que morreu de sida precisamente porque nesa secta o de a medicación e tal, pois non